María, moi boas. Ola, Marina. Vamos a ver que nos presentas hoxe. Pois hoxe imos falar de fotografía. De... Iba a dicir de fotografía, e preguntamos moitas antiga, veces por libros antiga. de fotografía antiga. E a verdade uh -huh. é que é unha cusa un pouco extraña, porque teñense editado libros, pero unha vez que se esgotan non suelen non reeditar e mira que son libros moi solicitados, todo o que teña que ver así con fotografía antigua. Bueno, pois pues neste caso son moi moi interesantes, moi bonitos, vemos moitas eh, eh a través eh, das de fotografías descubrimos vas como é iso, é como como vestían, o que facían, e eh, como era e eh, como eran en realidade eh, a a vida social e incluso As fotografías de de ambientes e de todo, e, todo. e, de, natu, e pois, de natureza. Este caso, eh José Vidal, unha vida dedicada á fotografía de Xan Fernández Carrera, está publicado pola Diputación, e o que fa este este José Vidal, pois durante máis de 50 anos, o que fixo foi eh recoller fotografías, bueno, a súa profesión era, era, era eso, fotógrafo. Non? era fotógrafo, foi recoller eh, o que ti decías, os ambientes, tanto das festas como das casas, hai algunha foto de estudio, hai fotos de todo tipo, pero nunha zona específica que é a Costa da Morte, donde feito eh, no Museo do Mar de Laxe conservanse 67.000 fotografías da familia Vidal, era o arquivo da fa era da, da familia Vidal, non? Uh -huh. E aquí o que fixeron, pois, foi unha selección moi ampla de de toda de todo ese Desa arquivo. arquivo. E e vemos a evolución, ó, como estaba a, a, decíamos, a zona a da historia, Costa como da Morte, cambeou uh -huh. tanto a, a tanto a paisaxe, os edificios, todo como a como a xente. Uh -huh. podemos eh enseñar, bueno, despois eh Os nosos cámaras collerán eh, imaxes, sí, sí, porque son fotografías Algunas moi curiosas. Ademais, chama atención, ¿no? vamos a enseñar a, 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 cámara, porque vemos, eh, nesta fotografía podemos decir que son dos anos 60, 70, máis ben 70. Eh, non sei moi ben de que de cano será, pero non parece sé, pero, de principios de, século. Longos, longos non, son moi lo, longos. Longuísimos, eh, <laughs> polo menos eh, chama atención non dunha, dunha rapaza ca, Co, con esos cabelos e despois, claro, que eh, Temos, non veis, anos anos 60, sí, ou 70, hay, hay máis ben 70. hai que son fáciles de identificar. Sí, sí, e, sí, bueno, e despois, despois temos unha que, que me chamou tamén moito a atención, que me parece moi bonita, que esta é de, de finais ou principios, finais do século, do máis ben principios do século XX. É tamén moi costumista, Pois, vámoslo a recomendar, claro que sí, para que recorden... Que ao final, a que máis lle vai interesar é probable que sexa xente da Costa da Morte. Para, pero porque a que, o que fotografía o minor, topa, atoparán eh? algunhas fotos a uh, antepasados deles, non? Sí, ¿no? sí xente que... Bueno, pero conhecer, non non so, o... non so da Costa da Morte, Xa non so morto, a xente, na... incluso uh -huh. os, os lugares que lle resultan coñecidos. A nos tamén nos gustaría, seguro. Por eso digo que os libros de fotografía antigua E dis que é a deputación da Coruña quen edita, quen edita este libro, pero xa saben que nas librerías, aquí en Couceiro, podelo atopar e, e e comprar, porque pasarán un momentiño bastante divertido. Ademais son moi fáciles de ler porque casi todo é ver, así que non perdan a Costa da Morte en imaxes, gracias a José Vidal.